Boa tarde, eu son Baldo Ramos. Na miña intervención vou falar un pouco da miña experiencia persoal a hora de confeccionar os libros de artista. Eu empecé escribindo moi novo, poesía, ala por os anos 90, 94, por aí empecé a caligrafar os meus poemas. Dime conta nese momento de que os textos podían funcionar visualmente, e a partir de aí fun tirando do fío, utilizando a caligrafía como ponte, funme trasladando ao ámbito do visual, no momento no que me atopa agora. Eu confecciono uns libros de artista que mesturan a obra escrita, a poesía que eu fago habitualmente, co aspecto máis visual, máis caligráfico. Entón, de alguna maneira, eu explicarei nesa intervención como foi esa miña experiencia, que é bastante autodidacta. Logo, nun segundo momento da miña intervención, tentarei analizar cales son as posibilidades e as limitacións tamén que teñen este tipo de obras. E, finalmente, farei unha pequena reflexión sobre as circunstancias que se dan en Galicia para a creación destes libros e para a súa recepción, e tamén para a súa comercialización.